boa tarde. É un placer para min estar outra vez aquí. Desde logo, o primeiro que teño que dar as grazas é a todos vos por estardes aquí, amigos, amigas, sobre todo xente de Escudeiros, que é un placer volver vervos. Nesta casa, ademais, que, bueno, esta casa Cartabón, na que, cando se faga unha historia pois das librarías que máis actividades de carácter cultural e que máis dinamizan o barrio, pois a vosa ten que estar con as letras do ouro desde hai moitos anos. E espero que por moitos anos máis. Xa sabes por que o digo. Ben, daquela grazas tamén desde logo a Laio Bento, aínda que non poida estar aquí presente porque ao fin e ao cabo é o responsable a editorial de que este libro pois tomara forma e que nos podamos xuntar aquí. E evidentemente a Xoan Carlos e máis a Mercedes pola honra que me fan de que queiran que tamén os acompañe aquí neste acto na cidade de Vigo. Para min foi un placer formar unha pequena parte deste libro cun prólogo que ambos os dous me solicitaron no seu día e que, xunto cos seus poemas e desde logo coa participación artística de Baldo, creo que é un libro bastante relevante dentro das últimas publicacións que teñen aparecido no ámbito da poesía galega nos últimos meses. A min convidaronme hoxe aquí e encantoume, non como crítico literario, inda que aparece nalgúns anuncios, sino como moderador. Entón, a figura de moderador para mí é extraordinaria, entre outras cousas, porque o que espero é que Xoan Carlos e máis Mercedes debatan, dialoguen, xa tanto de alguna maneira instados polo que eu lles poida preguntar, pero que tamén establezamos un diálogo con todos vós, que eu creo que é o máis interesante do que podemos, de alguna maneira, ademais de falar de poesía e de escoitar tamén a súa poesía, pois este tipo de dinámicas. Daquela, tampouco sería demasiado elegante que eu non dixera nada do libro, evidentemente, sería unha cousa un tanto inaudita, entre outras cuestións porque tamén respecto do libro xa falo aí no prólogo. Eu non quería aborrecer tampouco, nin tampouco podo inventar francamente moito máis do que eu teño aquí escrito, e que desde logo vos aconsello non que me leades a min, sino que primeiramente leades os poemas de Xoan Carlos e máis de Mercedes, que é verdadeiramente o sustancial desta entrega. Con todo, como vos dicía, non quixera deixar a ocasión, antes de alguma maneira incitar o diálogo a estes meus dous amigos, pois de orientar de alguna maneira, ou máis ben compartir convosco unha lectura dunha maneira máis sucinta, máis breve, que quixen deborcar respecto do epílogo, respecto do prólogo, nun pequeno texto que publiquei hoxe nun xornal no que colaboro semanalmente e que quería compartir convosco, porque de alguna maneira aquí están esencializadas as ideas, as novidades e os valores que e valer outra os valores que, outra recensión que non era miña, os valores que eu vexo neste libro. Entón, comparto convosco este pequeno texto, son apenas 2 minutos e medio. Hai certa tradición, ao meu ver, brillante, que contempla a creación poética como diálogo, e quería tamén insistir no termo diálogo hoxe aquí, e interacción, neste caso, a dúas voces. Hai exemplos que nos ofreceron, como os de Elena Villar Janeiro e Mairraba de Paredes, Xavier Xoán e Manuel Rivas, e Xosé María e Emilio Álvarez Blázquez, por só citar algúns, que hai moitos máis, incluso tamén no noso propio sistema literario. En este ronsel eu situamos obrigadamente partituras, que son 100 poemas que aluden, como Xoan Carlos e máis Mercedes avisan no limiar, a unha ligazón coa tradición do partime, ese xénero de filiación medieval que en tal caso logo podemos falar del. Partituras articula para min un lugar de encontro na escrita, para que a palabra poética sexa que asuma o central e o relevante nunha viaxe de ida e volta entre eles dous, formulada desde unha consciente anonimia, da que logo falaremos aquí, que nos conduce a ese intercambio de reflexións e motivos que se estruturan a través desa vontade libre das voces que abrazan este proxecto que hoxe nos xunta. E para se erixiren, finalmente, ambas as dúas, nunha soa, senlleira, que se desdobra libremente, ademais, en canto a temáticas e recursos formais. E velaí como agroma, neste libro, un discurso fluido, meu ver, acompañado, como dixen antes, magistralmente por estas ilustracións de Baldo Ramos, e que nos convidan a coñecer, e veredes, e recomendo vos a súa lectura,
camiños imprevisibles nel. E tamén, de algún xeito, como é de esperar, o reformular e modernizar esa tradición propia que nos conecta, como sempre, co mundo, porque a literatura galega sempre estivo, malia outras opinións e outras persoas que creen o contrario, conectada co mundo. En estes camiños é doado rastrexar esta riqueza imaxinística que aparece aquí, a vizosidade lingüística, que é algo que me chamou moito e positivamente a atención, e todo para debater sobre moi distintos motivos, sobre a fins de amor, esta medieval que moitas das persoas que estades aquí coñecedes, e outros asuntos que eu vexo, tal vez estea equivocado ou non, que son o propio cuestionamento do exercicio creativo, a constatación do paso do tempo como tema universal, as propias dúbidas que acompañan o proceso de escrita, que se reflicten tamén nalgúns poemas, e logo unha reflexión sobre a palabra, sobre o silencio tamén, e sobre as dimensións das cicatrices, das feridas, das dores e do corpo, e conceptos tamén como nación, como estirpe, como memoria, que aparecen aquí recollidos e recreados. Todo isto para min domea estes poemas para vinculalos cun arraigamento inequívoco co noso territorio, co tempo, co pasado e co presente, e todo iso pois asume unha visión de carácter xeral que desvela cartografías de carácter individual entre eles dous e desde logo tamén colectivas. Este, en resumo, é un pouco a miña visión do que é o libro. Podríase falar evidentemente moito máis, pero bueno, pois para non protagonizar, que non é o meu caso, ademais xa vos comentei que son neste caso hoxe moderador, pois con isto pois podíamos empezar xa o diálogo. Con todo, non sei se Xoán Carlos ou Mercedes queren inicialmente, antes de que eu dispare a primeira pregunta, que van ser faciliñas, e de sacar nota, vos tranquilos, se queredes dicir algunha cousa previamente. Non? Non, parece que tedes medo a falar. Pido a palabra. Bueno, é que teño que decirlo canto antes. Estou feliz de estar hoxe aquí, moi feliz, porque era unha cita pendente. Chegar a Cartabón era unha cita pendente dende hai moitísimo tempo, e veño moi contenta, atravesando esa dolorosísima AP9 que me enerva un pouco así o xenio, mas non tiña outra opción, non hai alternativa. Entón hai que cruzala e non queda outro remedio máis que ser consciente dese tremendo timo que estamos sometidos como pobo, non? Pero tiña que vir, evidentemente, non dispoñía de máis tempo nesta tarde para poder facer esa baixada ao sur con máis vagar. Por tanto, todo o agradecemento por ternos acollido, por durante todas estas semanas ter feito a través das redes sociais unha maravilla de convocatorias que sempre facedes. Creo que Cartabón é, desde logo, deses espazos que tratan con cariño, con afecto, con elegancia, con sumo respeto e atención, cuidado aos autores e as autoras, é algo que eu percibo dende a distancia dos kilómetros, pero sempre dende a proximidade dos afectos. Todos estes días, pois, o único que facía era pensar en que chegase o venres, porque era continua esa sensación de que cousas tan bonitas fan, teño que estar ali, non? Por tanto, moitísimas grazas, de verdade, aos dous, Gonzalo e Maribel, por esta acollida que sempre é cálida e sempre é un sorriso pleno. E logo tamén teño que decir xa aquí públicamente, porque aínda non podemos facer esta declaración así pública, ao vivo e cara a cara, a Moncho, porque é Moncho, é Ramón Nicolás oficialmente, pero é Moncho, para min é Moncho e para Xoán Carlos tamén, por ter aceptado algo que a min me parece que é un reto, que non deixa de ser unha encomenda, desde logo non fácil, como é un limiar. Un limiar é un adro, é a porta de entrada a algo, polo tanto vai marcar como vai ser esa entrada. Realmente aceptar xa é unha mostra do seu carácter xeneroso, do seu esforzo, do seu talento, desa capacidade de traballo múltiplo que Moncho ten, pero logo tamén é asumir unha corresponsabilidade, neste caso con Xoán Carlos e comigo como autoría compartida. Por iso que eu decía, eu entendo así, é a porta de entrada, e iso pois vai axudar a lectura a traspasar ou non esas primeiras páxinas. Por lo tanto, eu creo que podo falar en nome dos dous. O noso agradecemento sincero
e eterno, porque somos perfectamente conscientes do traballo inmenso que regularmente Moncho ten, e sin embargo, en canto se lle propuxo, aceptou e o resolveu de maneira moi áxil e moi en tempo, non? Por lo tanto, eu creo que as grazas eu tiña que daras tamén aquí públicamente. Vale, só quería falar por iso. Agora xa podemos falar de novidades e as preguntas doadas, que a semana de aulas foi moi dura. As preguntas son moi doadas, xa veredes. Bueno, moitas grazas a ti polas túas palabras inmerecidas. Calquera persoa na miña situación, na que dous amigos lle piden que lle fagan un texto, un limiar, farío, é dicir, non ten tanto mérito. Grazas de todos os modos. Bueno, pois empezo daquela, a primeira pregunta non é comprometida, é unha pregunta un pouco que cae de caixón, falando un pouco da orixe do libro, porque, a ver, fundamentalmente, bueno, cada libro sempre supón un desafío para quen se enfronta á idea e para desenvolvela, pero no voso caso é un desafío dobre, na medida en que bueno, pois Xoán Carlos é unha persoa, temos estado aquí presentando libros de poesía del, bueno, xa, é absurdo facer agora unha declaración de carácter biográfica e bibliográfica del, pero é unha persoa que xa ten unha produción literaria e poética pois apreciable. Non é o caso de Mercedes no ámbito poético, sino outros. Estamos diante dunhas ensaístas de mente máis preclara e máis que se documenta exactamente como se debe de facer un traballo de ensaio, de interpretación, ten algún texto de carácter creativo no ámbito da narrativa que eu saiba, pero para min tamén foi unha sorpresa que Mercedes se asomase ao ámbito da creación no xénero poético. Entón, a miña primeira pregunta vai un pouco por aquí. Quero dicir, a min pareceme con todo, despois de ler este libro, que é un libro no que non aparecen citados os nomes aos responsables das voces, logo, en tal caso, falamos diso, que Mercedes, como Xoán, aínda que no caso de Xoán teña xa un percorrido de carácter creativo público, no caso de Mercedes non, pero a min dame no corpo que Mercedes debe de levar bastante tempo escribindo tamén poesía, porque hai unha serie de recursos e de formulación do traballo poético que evidentemente está detrás. Entón a miña primeira pregunta vai un pouco cara aí, quero dicir, como principia o proxecto e como, en tal caso, Xoán Carlos descobre que Mercedes pode ser unha voz que constitúa ese espello, si é que empezaches ti o libro, que non sei se mo dixeches ou non, pero tanto ten, quen disparou primeiro, é dicir, como foi o proceso do comezo do libro, como, de alguna maneira, vos implicastes no ámbito da creación e neste xogo. Pero quen empeza a falar? Quen que irá, a pregunta é fácil, quero dicir, non ten tampouco demasiado. Que empeza Mercedes? Eu o sinto. Eu creo que, como se di habitualmente, por alusións encubertas, creo que me toca a min. Ainda que debera de tomar a palabra agora, porque xa eu a tomei ao principio. Ben, a ver, dixeches moitas cousas. Si, a pregunta non é moi xornalística, debe ser máis curta e máis precisa, pero foron varias cousas. A ver, isto vai ser un exercicio tamén de declaración, non así de striptease. Realmente, sin quererlo en absoluto, sin premeditación, nin alevosía, nin nada disso que se lle pareza, podes dicir que fun eu. Porque despois de presentarlle un libro en Calfodá, non recordo o título, Rastros, exactamente, en Compostela, escribín un correo a posteriori e permitimos o luxo de as últimas palabras, cometín a torpeza de darlle antes de tempo o salto de liña, co cal o texto non continuou sendo en prosa, sino que ele interpretou que era poesía. A culpa xa foi del por interpretar o que ao mellor non era. Vale? Eu confundíme e lle din antes aí ao salto de liña. E entón, eu mandei aquel correo e inmediatamente, como é Xoán Carlos, que é un executivo, moi resolutivo, moi traballador tamén, pois respondeume, pero claro, como responde un poeta, con un poema. Claro. E ao final decíame, pois, agardo o próximo. E eu, que naquele momento, pois, tomeino como unha afrenta, pois, dixen, vale, pois moi ben, pois, claro, como nos coñecemos de hai anos, evidentemente,
hai un certo coñecemento, unha confianza, pois eu tamén dixen, pois vale, non sabes ben onde te metes. Entón eu seguín, e seguimos así durante algo máis de 2 anos. Aí están os correos de Gmail que o certifican, alternando parte en prosa, parte en versos, claro, eran versos. Hai un día, despois deses 2 anos e pico, en que Xoán Carlos me manda un correo dicindo: aquí temos casi 100 poemas e penso que vai sendo hora de pechar isto e preparar unha edición dun libro. Ao que eu lle dixen, nin de broma. Primeiro, cando vin casi 100, dixen, iso é imposible. Mándame o arquivo con todo perfectamente maquetado. Entón empezó a contar e digo, non pode ser, pero nos que estivemos facendo todo este tempo, non? E efectivamente, entón, dixen, non, eso non pode ser porque isto era outra cousa, non é un libro. E acabou sendo un libro. É dicir, o poder de convicción de Xoán Carlos é importante, considerable. Non o vou dicir aquí diante da súa familia, pero o libro está, e eu teño que dicir que é fundamentalmente gracias a Xoán Carlos. Foi el o que teimou, o que tirou del, e o que axudou a convencerme que podería haber un libro e que eu podía encontrarme con este libro, porque efectivamente a miña escrita previa pública é ensaio, ou pode ser algo de narrativa, ou últimamente incluso xa postos a dar así saltos vertiginosos, sen rede, pois foi a creación infantil, non? Efectivamente, esquecías, sí. Claro, a miña Landra, non? A miña Xandra. Pero isto era un territorio absolutamente íntimo, privado, non? Persoal. Entón, encontrarme con un libro así foi moito máis custoso, foi moito máis dificultoso para min, e necesitei moito máis tempo que con calquera dos traballos anteriores, eso está claro, non? Aquí, evidentemente, aí, te decías, unha cartografía, que hai unha fotografía explícita na que ti sabes que estás, e tú es que as outras persoas tamén te poden ver, ou poden verte de outra maneira diferente, porque a poesía é o que ten, non? Eu xogo coa palabra, e ti lévala onde ti queres, non? Por tanto, hai que, é moito máis, para min era máis difícil verme con este libro enfrente, non? Miralo como o meu espello. Pero ao final, dixen, bueno, pois, si Xoán Carlos está tan convencido e non abandona a idea e sigue teimando, pois podemos intentalo, pero claro, con todas as dúbidas aínda, con todos os interrogantes, pero xa o problema ven cando Ramón Nicolás o lé e que acepta facer un limiar. Se Ramón Nicolás o di, ainda que sexa amigo, algo sabe disto, entón igual é que a cousa non cae das mans nas 2-3 primeiras páxinas, non? Para intercalarlos os dous. E despois, cando, claro, ainda por encima, Baldo Ramos tamén di que, por suposto, adiante, e que ademais se brinda a ilustralo, claro, é Baldo Ramos. Entón, digamos como que claudiquei, dixen, pois veña, cerro os ollos, acababa de cumprir 50 anos, cando cumprí 50 anos dixen, a partir de agora vou facer e dicir o que eu considere que teño que facer e dicir, prexuizos fora, e vamos adiante con todo isto. E aí me metín nesta viaxe. Moi ben. Bueno, non sei se Xoán... Agora, non digas que non tes nada que dicir, porque entón... Eu non vou desdicir nada, é como o poema vou ser sintético, nada, simplemente dicir que o feito de que Mercedes aínda non se animase a ter publicado nada, non quer dicir que non agachase en si unha contundente voz de poeta, e aí está a mostra, ou seja, veredes que, bueno, pois logramos ao final un produto no que, quitando algunhas alusións xenéricas explícitas nas que se pode interpretar de quen son os textos, pois hai unha simbiose, unha confusión de voces que é un valor engadido e que ademais honra moito a Mercedes porque se soubo, a pesar da súa novidade este xénero, pois soubo facer unha obra de altura como creo que é, ou seja, nese sentido o gran mérito é dela, pois que non tiña oficio en principio, pero se tiña oficio tiña beneficio. E nada máis, pois
simplemente que foi un goce ao longo de case 3 anos intercomunicarnos textos creativos, e bueno, pois para calquera avisado editor dicirlle que están os textos en prosa esperando o verlo que é outra parte. Bueno, moi ben. Outra cuestión xa máis específica, mellor, co mundo no que nos movemos, así como profes, e é que algún de vos que de alguma maneira explique un pouco por que esa fascinación polo partimen, por esta forma medieval, ou o joc partit, non? Este tipo de xogo, que queríades de alguma maneira reivindicar? Eu supoño que algo queríades reivindicar, pero por que xurdiu esta idea? Ou foi así unha cousa... Para mí foi, xurdiu sin planificar, porque de verdade que non, naquele primeiro correo non había ningún intento máis que unha simple brincadeira final, non? De peche do correo por corresponder ao poeta co que acababa de presentar aquele libro que tanto gustara, e foi simplemente unha brincadeira, unha chiscadela que pasa a alguén que sí que é mestre dese oficio, non? Pero en absoluto, ninguna outra... Aparte que Xoán Carlos é unha persoa que si, ademais de moitas outras características, pois evidentemente unha persoa de humor, con un carácter aberto, espontáneo, e penso que tamén, e había xa moitos anos que comunicábamos, non? Por tanto, era simplemente esa chiscadela ao poeta que acabas con aqueles supostos versos, non? Entón, eu o único que fixen foi asumir a afronta de, a ver agora que faz, vale, a ver agora que faz ti. Pero era un xogo de amigos, íntimo, no correo. Noutro tempo, estaríanse cruzando cartas, como logo todos os epistolarios que ainda agora podemos ir coñecendo, e agora, non sei como se vai transmitir isto. É dicir, agora, probablemente porque quedou aquí en libro. Senón, os correos de mail non sei o que fará con toda esa información algún día, pero igual se nos están perdendo moitas biografías, moito epistolario, moita comunicación compartida por aí, non? Pero eu por que seguín? A ver, eu despois pensando co tempo, unha vez que empecé a darlle moitas voltas á cabeza, cando Xoán Carlos me dicía que iría un libro, e eu dei moitísimas voltas, incluso algunhas noites das que desperto ás 5 da mañá, recoñezo que este tema estaba aí, dicindo, pero que vou facer, revisando textos. Eu, no fondo, despois de eu pensarme, porque eu fixen a posteriori, vin como un pouco así, que probablemente, sin eu ser consciente no momento, había como dúas ideas no fondo en min, sobre todo a partir de 2010, observando un pouco outros procesos de escrita meus, non? Por unha parte, había, claro, un reto de superación na escrita persoal, non? Igual que intentei noutros xéneros, pois sí había unha necesidade de, unha propia disciplina de dicir, eu podo facer isto, non? Con poesía, sobre todo, pásame cando leo poesía. Cando leo poesía é cando continuamente están aí as ideas, e estou tomando notas en todos os sitios, libretas sempre comigo, o bendito móvil que ten o blog de notas, e entón de repente anotas aí todo, logo teño notas por todos os sitios, claro, servilletas, un desastre, bueno. Pero sí que había esa necesidade, non? E sobre todo, desde hai algo máis de 10 anos, interesoume moitísimo máis toda a poesía galega nova, o que se estaba facendo, non? Porque me parecía que era unha auténtica revolución. Por suposto, sempre insuficientemente valorada, porque como estamos aquí, e parece que todo só pode quedar aquí, e non temos demasiadas canles de visualidade cara fora, pois parecíame que se está creando un produto valiosísimo, non? Entón, para min é ler, e é esa vontade tamén de escribir, non? Que vai aparellada. Por lo tanto, si é certo que había unha carpeta a que nunca se me ocorreu como lle chamar, entón solamente lle puxen ensaios, donde hai, evidentemente, ensaios podemos xogar con múltiple semántica, non? Que non son ensaios propios así do xénero ensaístico, non? Pero que últimamente, pois sí, ia medrando en notas, por lo tanto sí que había ese reto, e seguramente por aí canalicei un pouco pois esa vontade ou esa necesidade personal, non? Pero logo tamén había outra. Houve outra a partir do ano 2009-2010, que é un pouco unha proposta de autoafirmación no idioma. É dicir, eu sou neofalante, e recordo que no momento en que tomei a decisión de ser falante 100%, non? Sempre, foi porque dixen, até o momento en que non encontre algo que non poida decir en galego,
eu non teño por que deixar de falar galego, non? Evidentemente hai moitos anos disto, non? Como nunca atopei nada que non puidese facer en galego, pois nunca tiven que deixar de falar en galego aquí, non? Ben, que pasou a partir de 2009-2010? Eu sentíme fortísimamente agredida desde a perspectiva lingüística. Fortísimamente agredida como cidadá, evidentemente, como galega, como profesional da docencia, como docente de lingua e literatura galega, e naquel momento como coordinadora dos equipos de normalización lingüística da provincia da Coruña. Foi algo de auténticas barbaridades. Por lo tanto, eu o que busquei foron propostas de autoafirmación. Entón, teño que seguir experimentando coa palabra até o momento en que a miña palabra me demostre que non vale para algo. Por lo tanto, aí sí é certo que ampliei un pouco as canles de escrita e seguín experimentando coa miña palabra e con o meu idioma. Por lo tanto, aquí tamén está iso, non? É unha proposta de autoafirmación nun xénero, en principio, diferente para mí, mas que eu necesitaba resolver se realmente era posible seguir creando, seguir experimentando, seguir retorcendo as palabras, que eu creo que é unha das virtudes da poesía, non? Seguirlle sempre dando a volta e buscando novos contidos, novas semánticas para as palabras, e para mí iso, recoñezo además agora por primeira vez públicamente, foi un balón de oxígeno, porque a agresividade lingüística nesta última década, a nivel social, a nivel civil, a nivel político, foi, profesional tamén, no ensino, foi brutal. E para mí, pois, a palabra seguiu sendo o meu balón de oxígeno e a miña táboa de salvación. Por lo tanto, eu creo, reflexionando e logo pensándome un pouco así en perspectiva, eu creo que esas dúas razóns estaban aí e eran as que me alentaban a responder. Ás veces retrasábame un pouquiño, pero Xoan Carlos xa me mandaba un correo dicindo: ti lembras que eu che mandei isto e que estou esperando a resposta? Vale, Xoan Carlos, ben, xa, venga, vale, outro máis, seguimos adiante. Pois nada, eu simplemente quería comentar que, agora xa que o dixo Mercedes, política lingüística quitounos a voz. Coñecémonos, pero non sei se foi o fío non bipartito ou por aí foi, bueno, 2007. Sí, porque tivemos os dous a oportunidade de traballar no corpo central da Secretaría Xeral de Política Lingüística. Eu estaba de asesor en Compostela e Mercedes coordinaba os equipos de normalización da Coruña, provincia da Coruña. Entón, a raíz diso proveu a nosa relación e continuou. Entón, como en 2009 pasou o que pasou, pois eu marchei antes de que me votasen, e Mercedes tamén fixo o propio, e desde aquela veu todo demais. Agora están saindo estudos, enquisas e por aí. Bueno, entón, xa que política lingüística nos quitou a voz, pois, isto tamén se pode interpretar que é un feito acaído de continuármola por nosos acentos e a nosa maneira. E nada, simplemente quería comentar que é moi acaída a interpretación que fai Moncho nese título, creo que se chama así, Uxe na voz de tradición a modernidade, porque por un lado, nesta arela deste proceso creativo, falo na miña perspectiva, estivo presente, por un lado, saber que formas parte dunha tradición pouco transitada, que ven da Idade Media, o partimén, pero tamén hai outras modalidades, que é a cantiga de seguir, a atención, pero tamén esa tradición sempre mantivo moita vizosidade e moito pulo na literatura popular, as regueifas, os desafíos e tal. Entón, hai unha tradición importante de noso, unha está recollida, algo que se conservan algúns textos considerados menores por cuestión cuantitativa, non cualitativa, e por outro lado está en toda a literatura popular e tal. Entón, bueno, pois, cando construímos isto, pois, tamén por un lado está reivindicando unha tradición pouco transitada e menos no presente. Nese sentido, eu casi me atrevería a dicir, bueno, que nós inauguramos, bueno, por un lado, unha recreación explícita a ese xénero, que é o xogo compartido, que así lle chamábamos na nosa carpeta durante tempo, o xogo compartido, o partir, pero, así como se teñen citado na literatura galega, hai algún caso de poesía contemporánea feita a dúas voces, non coñezo todos os exemplos que saíron á luz, non coñezo algún caso, pero sei que outros foron, digamos, non foi o diálogo noso directo, bueno, en este caso favorecido por o emprego das TIC, non? Pois se nós
non nos escribíamos cartas virtuais que nos chegaban inmediatamente ao outro lado do monitor, non? Pero o noso foi un exercicio consciente e constante que non sei se nos demais casos se deu sempre esa circunstancia. Coñezo algunhas mostras que saíron ainda hai pouco, de amigos, ou outras de máis atrás, e, bueno, foron, digamos, procesos casi indefinidos, algúns e tal. O noso foi consciente e constante, non? E logo, o outro aspecto que quería citar, eso, uno co apartado de modernidade, digamos, eso de saber que estás camiñando por un camiño pouco andado, e, por outro lado, eu sempre acreditei, e sigo acreditando, nos procesos colectivos e na necesidade do traballo conxunto a varias voces. Entón, nese sentido, pois, isto tamén é unha mostra diso, de que enriquece os produtos, pois, o traballo colectivo, non? E daí, bueno, pois, algunhas das razóns que fundamentaron este proxecto, non? Que vivo que hai que dicir que, bueno, pois, a editorial que o apoyeu, pois, entusiasmouse con ele e rapidamente, pois, nos dixo adiante, bueno, pois, está. No, eu só ia decir que aquí hai dous puntos débiles tamén meus como lectora, non? Ou como persoa que gusta da literatura. Un é a literatura medieval, que teño efectivamente pois, unha especial querencia, sobre todo porque cando estudei a literatura medieval galego-portuguesa, xa en cuarto de filoloxía galega, que é moi serio, moi grave e moi dramático, ter que recoñecer isto, foi cando realmente descubrín o que éramos, de onde viñamos. Até ese momento eu apenas tiña nocións, eu moi pouco, foron unhas clases bastante escasas. Entón, realmente, atoparme con todo o que é o bulto da literatura galego-portuguesa medieval foi en cuarto de filoloxía. E para mí eso foi un revulsivo, porque é realmente como darte conta de onde tes a raíz, e menuda raíz, fonda, ademais, e solvente. Entón, a mí me quedou sempre moi gravada todo o que é pues, a literatura e gusto especialmente da nosa lírica medieval, non? E logo teño pues, a outra debilidade que é precisamente o ámbito da regueifa. E o meu territorio natural é a comarca de Bergantiños. E Sinalgures asentou e encarnou e se mantivo viva, absolutamente viva, incluso en xente nova, foi aí. Entón, que vou decir eu, diante dunha corista anquesa, exalumna que me acaba de dar algo cando vin entrar aquí, pois que a regueifa a mí me leva acompañando toda a miña vida, e é diálogo, porque a nosa cultura é diálogo, a cultura galega é diálogo, por máis que se empeñen en anular a capacidade de diálogo, a nosa é diálogo desde a Idade Media. Entón, eu creo que pois, esa vocación de diálogo tamén estivo aí no fondo deste diálogo, deste xogo compartido literario, non? Un pouco recollemos todo, non? Pero, bueno, insisto, eu creo que logo todo isto, sí, no principio, pois era... Mira, dasme pé a... Eu xa vou marchar. Xa se animaron, eu xa sospeitaba que ia pasar algo así, pero seguido... Non me os preocupes que pronto imos tomar uns viños, pero estaba me lembrando unha cosa, xa que fuches atrás, a Idade Media, non hai que tan longe darme pé, estaba recordando por aí ciscados entre o persoal, hai uns ex-compañeiros meus que non no século pasado, sino no milenio pasado compartimos aulas daquela BUP e COU, e no centro no que compartíamos aulas do BUP e COU, e non me van desmentir, ali a presenza do galego era xa non o galego medieval, o galego era nula. E recordo que fun eu único, así se me dixo naquele momento, que en COU, no COU, eu pedira ter literatura galega. Nada. Sempre extraño. Nin de coña. A contracorrente. Bueno, eu recordo a primeira aula da materia de literatura medieval. E estar noutra galaxia, dicindo, eu non sei de que me está falando Carlos Pablo Martínez Pereiro, alquiriante, porque non entendo absolutamente nada do que me está contando. Entón, bueno, claro, é que é unha relación que teño tamén moi profunda, non? Volvendo ao diálogo, entón, na tradición medieval de que falades, as tensóns nos textos que se conservan, que son moi pouquiños, aparecen asinadas. Vos, sin embargo, optastes pola anonimia, quero dicir, cando collades o libro, veredes que non sabedes quen é quen escribe.
Eu teño as miñas sospeitas e sei máis ou menos quen pode ser un ou outro, pero é un exercicio que vos recomendo. Por que optastes por isto? Por que non o asinastes? A mellor é unha pregunta comprometida. Non, Entón, veño. a ver, Exacto, no público. nunca falamos deste tema explícito desde a miña interpretación. Eu creo que é un elemento enriquecedor do libro non saber de quen son os textos. E agora, se nos dá tempo antes de que apañen as luces por aforro de consumo e nos permiten recitar algún poema, pois traemos uns para recitar, pero iso non quer dicir que os que eu recite sexan meus ou os que ela recite sexan seus. Bueno, xogamos aí, digamos, con esa mestizaxe, esa confusión de voces que creo que enriquece. Ademais, é un exercicio moi... A poesía, eu creo que a expresividade da voz poética é un exercicio moi interesante este da disolución das voces, non? En ese sentido, ao que lle engadimos un plus, que en este caso somos de marca de xénero, ou seja, porque... Bueno, pois, eso que conflúa nunha visión semellante, bueno, eu creo que é positiva, non? Sí, é que realmente non era o interese de dicir que quede claro que isto é meu, que este é o meu territorio de creación particular e que non mo quite ninguén. Non, sí, a creación literaria eu creo que é máis feito colectivo do que propiamente individual, ainda que sexa unha persoa quen o escribe, non? Quen o pensa, pero realmente eu cando escribía un texto, sigo chamando textos, eu dame moitísimo pudor chamarlle poemas, porque, claro, que escribir poesía aquí, en Galiza, con a inmensidade de magníficos poetas que hai, dicir, pero tío, onde te metes, a onde vas, non? Ponte a un lado, por favor. Para mí siguen sendo textos, non? Eu cando escribía un texto, hai veces que responde a un momento persoal, puntual, tirando de algún fío do texto anterior do poema que me mandaba Xoán Carlos. Hai outras veces que non, que son unha resposta a un momento colectivo. É dicir, non hai nada que sexa única e exclusivamente teu. Entón, eu non tiña nin a máis mínima intención que figurase clarísimamente para os anais da historia que este texto é exclusivamente meu, non? Non, porque a creación é colectiva. Ti bebes do que sucede ao teu arredor, do que vives, dos momentos que vives, das experiencias, das emocións. Por lo tanto, é algo que é compartido. Entón, a min pareceume que o libro estaba ben así, un texto sobre outro, tal e como foron concibidos, en ningún momento alteramos ningún cando recompuxemos a maqueta, van así, porque así naceron, non nos dedicamos agora a retocar nada, simplemente revisamos que non haxa grallas, que todo estea no seu sitio, pero non nos alteramos, naceron así e así permanecen, fixados nun libro, non? Pero insisto, eu creo que por ninguna parte dos dous había esa necesidade de que ten que quedar claro que este é meu e este é seu. Vamos a poñer os marcos claros, non, aquí temos unha agra común, colectiva, que é que creamos dentro dun sistema literario que é moi rico, non? É máis, eu agora xa casi non sei cales eran os meus. Creo que son todos. Bueno, a ver se vou ter que empezar a poñer as cousas claras, ¿sí? Bueno, pola miña parte, entón, que xa vos vexo moi animados, eu sobre todo que coñezo moito a Xoán Carlos, tengo moitas ganas de recitar, porque a mí gusta moito recitar, e iso sí que o sei, e faino moi ben, seguro que tamén Mercedes. Entón, daquela unha derradeira pregunta nada máis, que pola miña parte tamén, bueno, é un pouco capciosa, non sei, que si vai haber, fora do que te comentaches, un partitura dos dous, poético, porque o texto en prosa, non sei que non me lle daríades. Que decides? Está por escribir ese libro. Bueno, pero está por escribir. Pode haber. Pode haber. Moi ben. Por a miña parte, sería un placer. Moi ben, pues, pola miña parte, máis nada, eu, antes de que, bueno, supoño que queredes ler algún poema, si hai alguén dentro do público que queira, non sei, facer calquera reflexión, pregunta, curiosidade, que se acepta tamén. Nada, sí. Ou se viñemos dispostos a contar preguntar, retrucar, ler algún texto, todo iso. El silencio. Vale. Bueno, pues entón, si queredes ler algún poema, estupendo. Vale, podemos pedir de Juan Carlos. ¿Puedo empezar, por favor?
Eu deixo-vos, porque se vos... Non, Achegadevos. Sin pantalla, nin monitor, nin teclado, nin nada polo medio. No programa ese da televisión que fixeron que saiu outro día nos servizos de Cizat, obrigaron a poñer o libro á mesma altura, a vistas... Sí, había certo problema, eu sei que tiven que repetilo, Digo, que nos pedides unhas cousas un pouco complicadas entre a Coruña e Vigo, xa sei que todo é un pouco un continuum, pero a ver, Bueno, pues nada, comezo eu logo. Que recitemos, o que recitemos non quere dicir que... Cada quen que interprete, que saque as súas conclusións. O que si é certo é que cando recitamos agora, digo yo, hai un texto que é dun e un texto que é do outro, pero non sempre ten por que ser... Bueno, a ver, non. Imos entón. 24, 25. Sí. Na liberdade da contorna, só nós seremos sons de nós. A termarmos xuntos de equilibrio, para que ninguén ceda neste hipócrita xogo de roles. Nós que se abrazan na luzada do prazer, do día na alba amiga, cervo e fontana fría, corpos velidos, albergados neste útero claustral, que a natureza carnosa convida libre. O espello do río blinda hoxe nos cabelos de lúa a memoria dormiñada, no eco dunha sinfonía coral de ritmos bailada naquela noite de estrelas húmidas no límite das inseguridades. No corpo tépedo da alba, refolada tenra estremece, abrazo de corpos delicados en natureza que agroma primavera de caricias entre as cóxegas das follas. Levan vestidos de noites e sentes ás veces que ispes e ven perfume de abrir as flores a alba. Recordo que habitei un lugar que non existe, que transitei ermos e vizosidades, que nunca fun aínda de todo, que escordei pensamentos vagalume, que troncei palabras cascuda, que liberei palabras a velaíña. Agora sigo aquí e recordo... Imaginación. Proponte o abandono de abrazar o segredo, o susurro, o sisilo, o silencio. Os sons sibilantes desandan os pasos que só nos demos aos poucos coas mans sen nós mesmos. Case cos ollos pechos, as nosas voces asubían sons que son silenciosos. Escoitemos, sí, escoitemos. Neste mediodía de corredores en que as cicatrices secan e ollalas xa manca menos, certificas que non hai maior mentira que continuar a vestir o silencio. O silencio é grave, máis alá das normas de acentuación. No reino da penumbra, onde a palabra se fai vértice ou fenda, emana o tanteo existencial da incerteza. Que escura claridade por pasadizos insondáveis se oculta tras a tatuaxe porosa do silencio? Con palabras de fume bravo, de cerdeira vizosa, falo en ti. Palabras furtivas ao pensamento que a xaramiña perecerá no meu fisterra vital cara ao último claustro pétreo do meu cronos efémero sen efemérides. Marca de xénero. Escoita. Cala. Non digas nada. Silencia a túa voz apagada. Apaga a túa voz silenciada. Está na roupa a resposta. Como unha rosa encarnada que sangra e desangra a súa mustia beleza. Unha tea visguenta chea das fibras máis chamativas
agacha a hora lenta das máis fermosas palabras. Coa lingua provocas e a resposta agranda a fenda. O gume da terra proclama: non aceptaremos renuncias por defecto. Debruzarei na boca da ría para me orballar no teu leito de cinzas de sal, a alimentaren de argazo o ventre da dorna, e bailaremos as mans nas ondas, a dúo, soletreando o alén imantado das nosas illargas. Escarreiras coas mans en contacto delicadísimo, farangullas ansiosas do noso tempo de area. Os pasos perdidos confunden imborráveis desencontros de vida de outros tempos. Ti e máis eu, un nós con desasosego para entendérmonos no espazo discreto dos carreiros da escrita a distancia. Abdicar de min, dende o gume da agulla dun tacón deste zapato de cristal que me impoñen, para me conformar no confuso desequilibrio que ignora a visión medida da distancia no tempo que respira entre as estrías do meu ventre. Combátome nesta ira social programada e renego de vós. El se non houber, señor, fontanas frías, é como ser trovador para atoparte e coñecer máis de ti sen prexuizos e inventar un paraíso en silencio que tenta sombras confundidas, señor, na fría fontana. Moitas gracias. Aplauso tamén para Moncho. Traballo ben. É para cartón. Aprobamos. Eu creo que con nota. Menos mal. Don José González Rodríguez. El día que nos trae que el señor Mariño, ¿no? Sigue trayendo bandera. Ay, no sé. Espero que no. Espero que no. Bandera de España. No nos compartíamos la idea. O de vello, vello amigo, o de vello non é polos anos, Oi, tú es más bello que mí, Sí que é o que tiene. Eso non lo sabía, Sí, primeiro debut. Así enganchei con esta xente. eh.